Ben, pois estamos por encima de San Salvador, que é unha aldea do concello de Pereiro de Aguiar, no que nunha corredoira que sube hasta un castelo que está encima da aldea, hai unha inscripción que lle ten comido cabeza moitísimos eruditos en Galicia. Entonces, como é bastante difícil de ver ou de localizar, se non tes unha certa práctica de atopar inscripcións, os vou ensinar onde está e que é o que hai que ler en ela. Vale. A clave para saber que estades cerca é que aquí ides ver á dereita unha especie de pequeno pozo con unha portela para augar, digamos un pequeno pozo que está aquí aprofundado, e cando cheguedes a él ides estar prácticamente a 10, 15, 20 metros da inscripción. Así que seguimos subindo e nos vamos a ir fixando á esquerda. Sabemos que estamos chegando porque de súpeto vemos o chan enlousado. Aquí había unha subida bastante pendente, entón nos camiños tradicionais os nosos devanceiros, os labregos, facían lousas para poder resistir a escorrentía da auga con máis facilidade. Entón subimos aquí e imos ver que hai outro detalle curioso, que a pedra base está rebaixada para que poidan pasar os carros. É unha corredora bastante grande. E chegamos a unha pedra aquí que ten unha pinta como de unha pequena coviña, ides ver, reconocedela, non hai outra así neste tramo do camiño. Entón, que hai que mirar aquí? Non é fácil de ver. O que hai que mirar é aquí arriba. A inscripción está en dúas liñas, vou a ler con vos. C-I-C-N-A-T-A, Siquenata. E aquí está a segunda parte que é P-A-C-A-T-A, Pacata, Siquenata Pacata. Non é un insulto a ninguén, o que se trata é dunha curiosísima inscripción que quere dicir, según varios investigadores, quere dicir conquistada, vencida e pacificada. Siquenata é un termo que non é latino, pero que por comparación con outras linguas indoeuropeas, as propias linguas célticas, parece indicar conquistada, vencida, dese campo lingüístico, dese campo semántico. Pacata sí que claramente en latín é pacificada. Vencida e pacificada. Que o que estaba vencido e pacificado? Eso é o que non sabemos, e eso é o intrigante deste lugar.